Ola, que tal? Moi boas e moi benvidos un xoves máis a Orixe e Calidade, o programa de Canal Rías Baixas que levata ás súas casas toda a actualidade do sector vitivinícola. Estamos a piques de comezar esta nova edición, pero antes, como sempre, facemos unha pequena pausa para a cabeceira. Póñanse cómodos que voltamos de seguido. A ver si nos organizamos un poco, que estamos todos en el mismo arroz. Los mejillones y las gambas hemos pedido Albariño Rías Baixas. Si alguien se opone, que lo diga ahora. Todos de acuerdo menos el bogavante, que no se ha presentado. El arroz pide Albariño Rías Baixas. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta, solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Estamos a mediados do mes de marzo e nas vides comezan a aparecer os primeiros signos que nos indican que arrinca o seu ciclo vital. As xemas están hinchadas de xeito generalizado, de feito en algunhas parcelas xa se localizan pequenos brotes. Falamos desta situación co técnico de campo, Suso Paz. A cousa na viña eu creo que vai un poquinho adiantada por o que falamos, aquelas temperaturas que houve xa lá atrás, entre en torno a 10 e 12 días podemos ir adiantados, pero bueno, todo tamén depende un poquinho de cada parcela, de cando se podou, sobre todo os que se podaron máis tempranos empezan agora xa a verse as primeiras follas e tal, pero bueno, creo que aínda así pois estamos dentro do parámetro máis ou menos, non? Non é decisivo nada que brote antes, porque senón hasta a vendimia pois hai moitos días que pasar e ao final acabarase igualando casi todo, non? Entón, pois en este momento, pois eu creo que ainda hai algo por podar por aí, rematando a parrea, rapidamente pois tamén xa limpiando o que é o suelo de herba, de vegetación, e un pouquiño en esa intendencia, non? Pois sí, hai parcelas, claro, as parcelas que non se podan normalmente suelen brotar máis tarde, están aí. As que se podan, pois, dado a que este ano pois viña adiantado, pois esos pequenos choros de alguna forma debilitan un pouco a planta e fan que a planta por supervivencia brote un pouquiño antes, non? Pero bueno, non é significativo, iremos seguramente que o resto do viñedo sí que se precipita un pouquiño, pero bueno, que ainda creo que hai ese marxen de maniobra para rematar esas podas e todo eso. O que fai é acumular un pouquiño o traballo, non? Que concurre que temos que xa empezar cos abonos, temos que empezar a limpiar a parcela, e xa tamén temos que empezar a colocar as feromonas, aquelas persoas que traballamos a nivel de procurar non utilizar insecticidas, pois temos que colocar xa as feromonas para a polilla. E ben é certo que este ano tamén xa se hai unha incidencia un pouquiño máis temprana, o cual sí que xa nos obliga, seguramente para a semana que ven xa estaremos intercambiando de novo as feromonas para aquelas parcelas que dependan deste sistema tan efectivo. Unha vez que a vegetación ven un poquinho adiantada o ciclo, pois tamén os insectos, de feito hai bastantes insectos xa pola viña que se ven voando, vemos incluso vertebrados que se están movendo, donde a estas alturas igual non era usual, quer decir que a naturaleza de algún xeito despertou do inverno, entonces todo se precipita un pouquiño. O de cubrir con feromonas xa un poquinho anticipado, pois tamén iso ven, pois cando chega a primeira xeración, que xa este polo menos o ambiente, digamos, contaminado desta feromona, para que xa este situado con esta pequena anticipación, que sí que xa este situado o que é feromona no espacio que vais a protexer.
para non ter retrasos. Entonces, do que se trata de cubrir ben, se iso ben adiantado, pois cando chega o momento que estexa ben cuberta o espacio o que son as parcelas de feromona, por eso adiantamos. As feromonas, pois, son simplemente uns depósitos que dunha feromona sexual donde, pois eso, funciona por confusión, donde os machos non localizan as femias. Simplemente cambialas e nada máis. Nós, como xa os colocamos varios anos, tamén observamos que as do ano pasado ainda conservan un pouquiño o produto, o cual estamos aí, simplemente nos ven quizá xustamente para repoñer, o sea que nos ven axustado para repoñer e volver a cubrir outra vez o espacio, pois o que é o ciclo hasta a vendimia. Tal e como veñen as normativas europeas que están sacando produtos fitosanitarios, cobres, etc., insecticidas, antibotríticos, pois a verdade que nos quedan poucas armas, non queda máis remedio que tirar por estes sistemas. Isto sí que sempre ten que ser a nivel preventivo, senón a eficacia pois non é igual que un produto químico. E entonces xa a uva de Albariño é bastante resistente á botritis, solamente pode entrar por un orificio, e o que pode provocar un orificio pois é a polilla, que a súa larva e tal. E con isto pois estamos conseguindo que non hai xa orificio de polilla, o cual xa estamos aforrando pois a aplicar produtos insecticidas que son tan dañinos tamén para que a fauna que de algún xeito é a que nos favorece en eliminar pulgóns, en eliminar polillas, ovos de outros insectos que sí que son dañinos para nós. Bueno, chegados a este momento, pois o tempo non está malo, tampouco ahora necesita de repente un exceso de frío, ahora que xa chegamos aquí, pois o que interesa é que vai así. Tampouco quizá interese temperaturas altas, que seguramente las vamos a ter, pois bueno, tampouco serían moi apropiadas, porque sí que adiantaría canto máis ainda o proceso, non? Entonces, este tempo así un pouquiño con estas temperaturas medias, de momento irían ben, non necesitamos nin máis calor, nin tampouco máis frío. Unhas cousas así normaliñas, si é o ideal, pero bueno, eso xa non podemos elixir. O suelo tamén, a erva estáse disparando, si chove un pouquiño que é o previsto con estas temperaturas, seguramente andaremos aí uns 10 días un pouquiño atareados con empezar a limpiar o suelo. Non ten gran importancia tampouco, porque en esta época non influye moito que haixa máis ou menos erva no suelo, non influye, simplemente é unha cuestión de facilitar o que son o remate das parreas, de facilitar o paso para repoñer algunha planta, para poder limpiar as cepas máis novas, pero bueno, non é unha cosa tampouco de gran incidencia en esta época, non? Mas ben cara a vendimia, xa cando empeza o invero sí que convén ter o suelo o máis limpio para evitar humedades, que haixa aireación, cando xa temos, digamos, a uva prácticamente en proceso de vendimia. Mentras tanto, con manterela máis ou menos regular, sin que non se escape, pois non ten moito máis incidencia. Con este adianto tamén xa algunhas persoas están aplicando para a escoriose, que é unha enfermedade que hai que dalo pois cando as yemas están salindo ou como moito teñan 1 centímetro, o cual este ano foi un ano que incideu bastante en esa enfermedade. É unha enfermedade que ataca as 3 primeiras yemas do brote, o cual en este momento xa hai, en algún sitio xa hai máis de 3 yemas, lo cual xa debíamos de haber tratado. Quer decir que ao adiantarse a brotación tamén hai que tratar con antelación esa enfermedade. Bueno, os efectos que pode ter que se na frenamos siga avanzando é o que fai que os tornos, os pulgares que nos deixamos para retomar a vara pois teñan unhas grietas e non broten. Entonces, o cual nos pode provocar problemas de madeira e de poda para o ano que ven. Vai seguir avanzando, se non lle metemos un pouco freno en ese momento, pois pode avanzar e o cual se pode convertir en un pequeno problema. Bueno, pois a estas alturas, eso, sin presa, pero sin pausa, non? Todo se está xuntando un pouquiño, sei que a xente pois está rematando todo, empezando todo, un pouquiño de pouco a pouco, sempre marcando as prioridades mediante os ciclos, si ten que parar de facer unha función de limpieza para dar un tratamento que o faga, si ten que parar para plantar cepas que a faga, o sea, pero dentro deso sempre as prioridades que marca a propia naturaleza, que eso non hai que no frene, e o resto, pois, pouquinho a pouco, iremos intercalando para poder ir retomando a vegetación, limpieza das fincas, un pouquiño, para comenzar o ano e a ver o que nos depara.
¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Historia, arte, sobre todo viños, xuntos na nova publicación da escritora Rocío Acha. Los museos del vino en España fai un percorrido da historia dos caldos dende a orixe das vides, incluso hai millóns de anos. Sairán á venda próximamente cunha edición limitada de 400 exemplares. A escritora Rocío Acha lanza ao mercado a súa publicación Los museos del vino en España, unha obra que resalta a importancia dos museos do noso país dentro do mundo da cultura e do ocio. O libro fai un percorrido por todo o sector vitivinícola español. É unha obra a nivel nacional, unha obra que incluye, bueno, pues, o que significan os museos en España en xeral, o que significa dentro do mundo cultural, do ocio, e despois dedica unha parte moi amplia tamén ao mundo do viño, no? Fala nos primeiros capítulos sobre todo do orixen histórico do que é a cultura do viño, e logo, bueno, fai un recorrido por todo o que é as paisaxes do viño, as arquitecturas vinculadas co mundo do viño, para finalmente desembocar en todo o que significan os museos, os centros de interpretación e as bodegas musealizadas que de alguna maneira son as que albergan todo o patrimonio cultural vitivinícola español. A publicación é o resultado dun exhaustivo traballo de documentación dunha tese doutoral. A historia que percorre esta obra comeza coas primeiras vides e chega ata os nosos días. Xurde de un traballo, xa digo, de moitos anos, xurde de unha experiencia vinculada á temática do mundo dos museos e do mundo do viño, non? Porque finalmente é o resultado de unir estas dúas parcelas, non? E tamén é o resultado de, bueno, dun momento de auxe para todo o que é o mundo do enoturismo, nos que os museos do viño están directamente vinculados, non? E por outro lado, foi un traballo, bueno, moi vinculado ao sector profesional meu, non? Que son o mundo dos museos, e que de algún xeito recolle dunha maneira actualizada bueno, pues esta última institución deste tipo que existe na actualidade, de xeito recolle xusto o último que se inaugurou, que foi o Museo do Viño de Galicia, en Ourense, e tamén nesta publicación está incluído, non? A través das súas páxinas, a autora traza un paseo pola historia e a cultura e o estreito vencello que en todas as épocas uniu o ser humano co viño. Eu creo que de unha maneira moi amplia, hai que darse cuenta que o libro comeza cun percorrido histórico que vai desde a era cenozoica, que faltaba moitísimo todavía para que o ser humano habitase a terra, pero, sin embargo, xa podemos empezar a falar, a través das excavacións arqueolóxicas, da existencia de vid. Entonces, desde ese momento comeza o libro, e o recorrido é amplísimo, polo tanto, todos os conhecimentos que se poden ter de época prehistórica, de época antiga, de época medieval, de época moderna, de época contemporánea con respecto ao viño, están recollidos aquí. Penso que é un paseo moi bonito a través da historia, e non só da historia, da cultura en xeral, da arte, da etnografía, da antropoloxía, en definitiva, de todo o que significa ese camiño paralelo que fai o viño con respecto á humanidade, non? Porque van unidos directamente. O libro non está dedicado só aos amantes do viño e da viticultura. A linguaxe coidada da escritora permite aos principiantes descubrir este sector. É unha edición moi cuidada en cuanto a ilustracións, contidos, e tamén vai numerada. Eu espero que moi boa, porque realmente este libro foi redactado con unha linguaxe moi asequible para todos os públicos, de maneira que aqueles que se queiran iniciar, penso que teñen aquí, bueno, pois unha obra que os pode meter directamente, sin grande esforzo, en todo o conhecimento da cultura do viño tamén. Los museos del vino en España non é a primeira obra publicada por Rocío Acha. A autora xa conta con máis dunha dúcia de títulos na súa traxectoria. Es norma de cortesía que te concedan un último deseo antes de pasar a mejor vida.
¿Qué iba a pedir yo? Un pez que no quiere más que nadar. Pues pedí Alvariño Rías Baixas. Hay que saber dar el salto con dignidad. El pescado pide Alvariño Rías Baixas. E seguimos con o noso repaso da actualidade do sector na sección das breves. A de Rías Baixas converteuse na denominación española de viño branco máis premiada nos Bacus 2020, con 27 marcas galardoadas, segundo termos estatísticos. Das 69 etiquetas presentadas a este destacado certame vinícola, un Rías Baixas da Anada 2019 foi premiado co Gran Bacus de Ouro, cunha puntuación superior a 92. 6 viños desta denominación, todos da Anada 2019, fora dun do 2011 e un do 2013, foron galardoados co Bacus de Ouro con cualificación superior a 88 puntos e 20 co de prata, con puntuacións entre 84 e 87 puntos. 12 da Anada 2019, 6 da 2018, 1 da 2017 e outro da 2016. O presidente deste Consello Regulador, Juan Gil de Araujo, asistiu como representante da entidade a cea de Galabacus, celebrada o pasado domingo 8 de marzo no Hotel Urbán de Madrid, e que estivo protagonizada por 26 marcas de Rías Baixas. A devandita cea acudiron os membros do xurado, entre os que se inclúen Master of Wine, Master Sommeliers, catadores, responsables de compras, críticos especializados e responsables das principais institucións vitivinícolas a nivel mundial. O concurso internacional de viños Bacus está considerado como o maior certame vitivinícola do país. A esta 18ª edición presentáronse un total de 1.578 viños procedentes de 16 países, entre eles Alemania, Argentina, Australia, Brasil, Chile, Eslovaquia, España, Francia, Italia, México, Túnez e Uruguai, que foron avaliadas por un xurado composto por 80 catadores que se deron cita entre os días 5 e 9 de marzo no Casino de Madrid. Promovido pola Unión Española de Catadores, este importante certame internacional está auspiciado pola Organización Internacional da Viña, a Federación Mundial de Grandes Concursos de Viños e Espirituosos, entre outras, e conta co recoñecemento oficial do Ministerio de Agricultura, Pesca e Alimentación. La Rioja Alta S.A., propietaria da adega da subzona do Rosal, Lagar de Cervera, comezou a instalar nas súas viñas albergues destinados a acubillar insectos e arácnidos beneficiosos pro cuidado das cepas. Estas instalacións, que a adega irá situando progresivamente nas súas leiras, permitirán o acubillo de microfauna aliada, que en palabras de Roberto Frías, director da sección agrícola de La Rioja Alta S.A., axudarán a realizar unha defensa fitosanitaria moi selectiva e, sobre todo, moi respetuosa co medio ambiente, así como incrementar a biodiversidade dos viñedos. Neste sentido, Frías destacou que hai especies como as xoaniñas que son indicadores dunha boa calidade ambiental nas viñas e debemos preservalas asegurando a súa proliferación, xa que, sobre todo, no seu estado xuvenil de larva depredan con voracidade extrema pulgóns, ácaros e cochinillas, a maioría deles prexudiciais para o viñedo e outros cultivos. Ademais, outras especies interesantes as que pretenden favorecer son tixeretas, arácnidos, crisopas e avispillas, que poden depredar sobre trips, ácaros, polilla do acio e piral. Todas poden considerarse insecticidas biolóxicos que axudarán a continuar limitando ao máximo o uso de produtos químicos, un dos grandes obxectivos de La Rioja Alta S.A. Esta iniciativa incorporase a ampla batería de medidas ambientais que o Grupo Adegueiro leva implementando dende hai décadas, tanto nas súas instalacións como nas case 700 hectáreas de viñedos plantados, que actualmente dispón entre as súas 4 adegas xestionadas mediante viticultura integrada. Destaca, por exemplo, a aposta por enerxías limpas como a solar, a eólica ou a biomasa, a reutilización da auga das adegas, a decisión de destinar 16 hectáreas de viñedos a viticultura 100% ecolóxica, o emprego de alternativas biotecnolóxicas para o control de pragas, o mantemento con cuberta vexetal de máis do 30% da superficie total do viñedo, así como programas de I+D+I que permitiron apostar pola fertirrigación nas viñas da adega galega Lagar de Cervera. A de Rías Baixas recibiu a visita dos 18 alumnos e alumnas do Máster en Cociña, Técnica, Produto e Creatividade do Basque Culinary Center do País Vasco, acompañados por 3 profesores. É a primeira vez que estudantes dun máster desta Universidade Española especializada en gastronomía e artes culinarias visitan esta denominación. Este perfil diferente supón un cambio cualitativo tanto para os alumnos que xa son cociñeiros con experiencia profesional e algúns mesmo con empresa propia, como para este Consello Regulador que puido ofrecerlles unha visita
visita máis específica que axude a estes estudantes para dar o salto cualitativo que esperan na súa carreira profesional. A viaxe pola denominación de orixe Rías Baixas iniciouse o luns con percorridos por distintas adegas das subzonas do Salnés e proseguiu na subzona do Condado do Tea, onde visitaron 5 adegas de Rías Baixas, así como unha cetaria e as pesqueiras da Lamprea. Unha experiencia que lle serviu para coñecer in situ o proceso de elaboración dos viños da denominación de orixe Rías Baixas, da man de adegueiros ou enólogos. Tamén tiveron ocasión de visitar o viñedo, poder ver os diferentes sistemas de emparrado e o momento no que se atopan as vides. A expedición finalizou a súa visita co habitual show cooking de produtos galegos con distintivo de calidade, armonizados con 5 marcas de viño da denominación de orixe Rías Baixas. Unha sesión que dirixiu Pepe Solla, cociñeiro do Grupo 9, no seu restaurante. Miquel Ceberio, profesor do Basque Culinary Center, fixo unha valoración moi positiva desta visita porque levaban 7 anos facendo a viaxe co alumnado de primeiro e agora incluíron a xente con máis kilómetros, xente do mundo da cociña e representantes de ata 10 nacións distintas, entre elas Rusia, Portugal, Ecuador ou Chile. Ceberio agradeceu a colaboración da DO Rías Baixas pola importante experiencia que supón pro alumnado. E coas breves rematamos o orixe e calidade desta semana, pero non queremos marchar sen antes recordarlles que poden contactar connosco no noso email orixeecalidade@canalriasbaixas.com. Nos voltamos, como sempre, o vindeiro xoves con máis actualidade do sector vitivinícola das Rías Baixas. Ata entón, sexan felices. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Un día fui toro y de pronto era buey, luego solomillo y ahora soy tartar de buey. Y aquí, a mi lado, una botella de Albariño Rías Baixas, que algún día fueron las mejores uvas. Ya veis, compañeras, hoy aquí, mañana allí. El tartar de buey pide Albariño Rías Baixas.